As primeiras referencias aos celtas na historiografía galega remóntanse ao século XVIII, tal e como se manifesta nos traballos de importantes figuras da Ilustración no noso país, como Frei Martín Sarmiento ou Xosé Corní de Saavedra. Porén, é na segunda metade do século XIX, no contexto do rexurdimento e da emerxencia do romantismo e das reivindicacións nacionais en toda a Europa, que comeza a ocupar un lugar central na historiografía galega a cuestión do celtismo e das orixes celtas da Galiza. Os máximos representantes desta corrente son Berea e Aguiar, Benito Biseto e, sobre todo, Manuel Murguía, perfeito coñecedor das principais correntes historiográficas dese momento na Europa e que ven a plasmar o seu pensamento historiográfico na monumental Historia de Galicia, cuxo tomo 1 é publicado en 1865, o mesmo ano no que Biseto publica tamén o primeiro tomo da súa Historia de Galicia. O monumental traballo iniciado no século XIX por Murguía e Biseto, entre outros, foi continuado na primeira metade do século XX polos membros da xeración Nós e tamén do Seminario de Estudos Galegos, fundado en 1923, no cal o estudo do pasado pre- e protohistórico galego ten un desenvolvimento científico notable. Figuras intelectuais de primeiro orden como Florentino López Cuevillas ou Fermín Bouza Brey destacan neste traballo historiográfico, e a publicación en 1929 da emblemática obra Os Oestrimnios, os Saefes e a Ofiolatría en Galicia marca un antes e un despois no estudo da idade do ferro na Galiza. Porén, co golpe de estado dos militares franquistas de 1936, os traballos historiográficos iniciados pola xeración Nós vense truncados e a represión franquista leva que sexen asasinados algúns dos seus membros, como é o caso de Ángel Casal, editor da revista Nós e alcalde de Santiago de Compostela nese momento. Ao mesmo tempo, outros vense obrigados a exiliarse na América, fuxindo da persecución franquista. É o caso, entre outros, de Castelao e de Lois Tobío. Xa na ditadura, o franquismo cría o Instituto de Estudos Gallegos Padre Sarmiento en 1944 e transfire todo o patrimonio incautado ao Seminario de Estudos Galegos para esta nova institución. No entanto, Cuevillas, despois dunha purga e total abandono da súa actividade política, conseguiu continuar os seus traballos arqueolóxicos e historiográficos, colaborando con Otero Pedrallo na parte de prehistoria na redacción da súa Historia de Galiza en 3 tomos. Tamén fixo parte Cuevillas do Instituto de Estudios Gallegos Padre Sarmiento a partir de 1944, mais os problemas de saúde fanlle abandonar a actividade arqueolóxica, adicando agora os seus esforzos a sistematizar os coñecimentos adquiridos, que dan lugar á publicación en 1953 da insustituíble La civilización céltica de Galicia, obra de grande transcendencia no seu tempo e para as xeracións de historiadores posteriores. Coa morte do dictador, a chamada transición democrática e a recuperación parcial da autonomía política por parte da Galiza en 1981, prodúcese unha recuperación notable dos estudos sobre a prehistoria galega, mas nos que as teses celtistas comezan a estar desprestixadas, pasando moitos historiadores ao paradigma contrario da súa negación,
emerxendo así o paradigma máis aséptico do castrexismo que definía a cultura ou civilización prehistórica galega pola súa forma de hábitat. Paradóxicamente, o novo paradigma anticeltista, encarnado entre outros por Francisco Calo Lourido e Antonio de la Peña Santos, procura igualmente xustificar o feito diferencial galego co argumento da singular especificidade do contexto peninsular da chamada cultura castrexa, que se tiña dado na actual Galiza e norte de Portugal. Vaise conformando así un novo modelo baseado sobre todo na arqueoloxía que relativiza outros elementos ligados aos estudos lingüísticos de toponimia ou de fontes antigos, e que lle dá pouca importancia aos estudos comparados con outras áreas da Europa atlántica e continental. A teor do novo marco dominante no caso galego, o temor inherente ao uso do termo celta en calquera publicación científica vólvese común, xa que isto significaría pasar a formar parte dunha corrente de investigación pouco científica, cando non sospeitosa de profesar unha intencionalidade etnicista. Na realidade, esta intencionalidade permanece transfigurada na procura do feito diferencial galego a través do aséptico paradigma castrexo. Na actualidade, nos albores do século XXI, comezan a emerxer na Galiza novos e novas investigadores que se afastan de paradigmas extremos e que tentan, desde posicións ben fundamentadas, procurar a confluencia nun coñecimento máis preciso da prehistoria, que nos axude a comprender mellor o noso pasado. Como fenómeno identitario contemporáneo, sobre todo, eu creo que é bastante claro que existen outras partes de Europa, sobre todo, non? De feito, pareceme que a importancia que ten en Galicia está asociada á importancia que ten esas outras partes da Europa Atlántica, sobre todo, non? Irlanda, Bretaña e demais, que é un pouco unha construción identitaria por oposición aos diferentes centros de cada un deses países, non? Pois Bretaña é un lugar, digamos, periférico respecto a Francia, Galicia respecto a España, Irlanda respecto a Inglaterra, ao Reino Unido. Entón, un pouco, creo que, non é para nada un fenómeno exclusivo de Galicia, sino algo compartido con outras rexións. En parte, creo que o sentido que ten en Galicia é precisamente porque se comparte tamén con esas outras rexións, non? É unha parte importante, creo, dese sentido. Dende hai moito tempo sábese que o celtismo que xurdeu no século XIX en relación co romanticismo xurdeu en toda a periferia do occidente europeo e apareceu como un fenómeno, como un revulsivo en contra do centralismo político. Por tanto, é un fenómeno que non é exclusivo de Galicia. Aquí temos asociado o celtismo nacionalista con Murguía no século XIX, pero sabemos perfectamente que no resto dos países celtas periféricos tradicionais, é dicir, Irlanda, Escocia, o país de Gales, os países que conservan hoxe en día a fala celta, máis ou menos tuveron un rexurdimento cultural no século XIX afianzado no celtismo. Si é exclusivo de Galicia esta aspiración celtista, pois aparentemente non, pero en Galicia cobra unha especial importancia porque va vencellado a unha identidade que, en certo modo, conoceu vicisitudes pois moi cambiantes ao longo do século XX, dende unha primeira xeración nos que fundou pois unha identidade legítimamente afín ao mundo céltico, até a ruptura que se vai a producir nesa tradición por parte da etapa franquista, até prácticamente os anos 80, e a actual reclamación dunha identidade que moitas veces non é comparable ao esforzo por comprender, estudiar e valorar esa tradición. Sencillamente aspira a unha etiqueta, a unha marca, non?
Iso é o que teño máis claro de todo isto. Non é por unha cuestión que opine, senón por unha cuestión da que teño constancia, non? A través da investigación, da investigación historiográfica. E ten moito que ver cos inicios da investigación científica sobre a protohistoria en Galicia. Sabemos que eses inicios, sobre todo no campo da arqueoloxía, están vinculados ao Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmento, xurde nos anos 70, recuperando unha arqueoloxía máis ou menos científica, e máis ou menos a partir desa corrente vaise instalando pois unha serie de opinións en torno ao celtismo pois que son de rexeitamento contra iso, porque supoñía a materialización de unha idea ideoloxizada, dunha instrumentalización ideolóxica da historia que remontaba ao século XIX, todo ese discurso que levamos 20 anos escoitando. A historia é sempre interpretable, a cultura material pois normalmente non é fácil de ascribir a un pobo, e concretamente pois a confusión que xenera moitas veces é pois deriva en que existan diferentes interpretacións. Para realmente ter un imaxe cabal do que representa a cuestión céltica, habería que acudir pois a fontes arqueolóxicas, filolóxicas e, lóxicamente, historia antigua, os autores clásicos, non? A idea que eles tiñan e a nosa reflexión crítica sobre ese aspecto. E, polo tanto, este é un traballo complexo que requeriría dun maior esforzo de diálogo. Sin duda, ten sido un tema moi polémico no mundo, digamos, académico, investigador, pero non me parece que moito máis que outros problemas que tamén teñen sido bastante polémicos e seguen sendo, que sei eu, estou pensando, por exemplo, na cronoloxía da arte rupestre ou no grado de complexidade das formacións sociais da Idade do Ferro, o sea, hai un montón de temas bastante polémicos. O que sí creo é que o tema, as polémicas en torno ao celtismo, digamos que igual son máis visibles porque teñen un maior impacto na sociedade, ou mellor, non, quero dicir, en xeral, a nivel social, pois non hai que haxa unha preocupación moi grande por si as sociedades do ferro son máis ou menos complexas e demais, pero ao mellor sí que hai máis preocupación e interese por saber, de alguna forma, que é un pouco como se formou esta pregunta normalmente, por saber si en Galicia houbo ou non houbo celtas, non? Pareceme dos termos que se refiren a cousas diferentes. O termo celta refírese ou tenta expresar unha realidade máis ben de tipo étnico ou lingüístico ou cultural, por así decirlo, mentres que o termo castrexo é un termo puramente descriptivo que se refire ao lugar no que vivían as persoas. É como falar se hoxe somos galegos ou somos cidadáns, ou somos galegos ou somos aldeáns, en función de se vivimos nunha aldea, nunha vila ou nunha cidade. Son cousas diferentes, non? Entón, creo que como alternativa ao rollo, a concepto de celta, é un pouco frustrante, o sea, un pouco inútil. Ao mellor poderían buscarse, quizá nese sentido, por exemplo, galaicos pode ser unha alternativa máis razoable, non? Ainda que tamén é un termo con problemas, porque é un termo que procede da época romana e non necesariamente identifica as poboacións prerromanas, pero bueno, é un termo que xoga no mesmo terreo que o termo do celta, pero o castrexo é unha cousa como diferente, non sei. En principio, gústame máis o término de galaicos, seguro. O de castrexo me parece que é inoportuno, que foi un erro e que intentaba de alguma maneira pois desviar unha orientación que estaba fundamentalmente pois enraizada nunha tradición que non interesaba xa pois seguir aceptando, que era a céltica, por obra pois de ideólogos seguramente e de xente pois que tiña algún interés, non, en oscurecer esa raíz. E o término de celtas, pois evidentemente podería ser algo así como unha adscripción posterior a esta outra de galaicos, non? Na medida en que compartimos moitos rasgos que seguramente pois son afíns ao mundo céltico. Pero o que máis me gusta e creo que pode ser máis representativo e seguramente tamén máis fácil de integrar nunha imaxe pública do que representa Galicia, pois é esta raíz designada a través do término de galaicos.
Hoxe en día, a impresión que eu teño, porque sempre estamos falando de impresións e de opinións infundadas completamente, hoxe en día teño a impresión de que o celtismo non é o elemento identitario que se ben se manexou políticamente no pasado, hoxe en día non ten ningún peso na formación da imaxe cultural do noso pasado, non? Hoxe en día, de feito, eu penso que a historia medieval ten moitísimo máis peso nese sentido. E sobre todo pola parte non tanto incluso de historiadores profesionais como da parte de políticos, pois por parte de xente de nacionalistas do BNG, sobre todo, que se dedican a facer a historia, non? A historia medieval, a historia dos suevos, a reivindicar figuras feudais como Pardo de Cela, como auténticos representantes do espírito nacional, ese tipo de cosas, non? Hoxe en día a mí pareceme que reivindicar, pois eso, os suevos como o primeiro reino europeo, me parece que é moito máis ideoloxizante e unha postura que ten moito máis que ver co tema identitario, ideolóxico, do que ten que ver o celtismo hoxe en día. Penso que sí, pero penso que dúas cousas. Primeiro, que iso non é exclusivo da construción de identidade galega, sino da construción de calquera outra identidade. E penso, ademais, que é relativamente difícil que non sexa así, porque, de feito, polo menos na maneira na que coñecemos a tos en día, a construción das identidades basease moitísimo nunha legitimación no pasado. Isto, obviamente, era moito máis descarado, por así decirlo, no século XIX ou na primeira parte do século XX, pero resulta bastante difícil pensar nunha construción identitaria que non teña en conta dunha ou doutra maneira o pasado, non? Logo, obviamente, aí hai diferencias entre as manipulacións máis burdas e descaradas e outros usos que poden ser un pouco menos cantosos, por así decirlo, pero eu creo que, vamos, o pasado está íntimamente ligado á construción de identidade e non sei se hai outra forma posible de construir identidade que non pase por empregar o pasado dunha ou outra forma, non? Sí, eu creo que sí, sempre hai unha creación no que se refire ao pasado, non? Cada xeración establece pois un retrato ou unha imaxe normalmente interesada do que representa ese pasado. E moitas veces este proceso de construcción está mediatizado pois por intereses espúreos. Moitas veces a manipulación faise evidente, non? E outras veces pois a propia oscilación entre ideas completamente opostas ao longo das generacións pois fai ver que realmente isto é pan de cada día. En realidade, historia e nacionalismo son inseparables, non? Paralelamente ao discurso e debate académico, existe outro discurso inserido na sociedade, un discurso máis popular que non sempre coincide co que a academia e os historiadores nos din o respeito. No caso galego, está claro que a sociedade asume en xeral con bastante naturalidade o feito, verídico ou non, de que houbo celtas na Galiza e de que a Galiza é un país celta. Isto é así non só entre os propios galegos e galegas. Por exemplo, moitos seguidores do Celta de Vigo ou de Carlos Núñez, un dos grandes iconos internacionais da chamada música celta, senón que os propios turistas que chegan a Galiza tamén veñen moitas veces procurando gozar de experiencias culturais ligadas a esa suposta cultura ou pasado celta da Galiza. Na sociedade, para ben ou para mal, non existen os debates e paradigmas encontrados na academia. Todo flúe con máis naturalidade, sen grande conflicto en base a regras mercantís ou leis de oferta e demanda. A por veces difusa cultura celta ou os chamados países celtas son marcas perfeitamente globais e coñecidas en medio planeta, que xeran, ao mesmo tempo, importantes cantidades de diñeiro no campo do turismo e da xestión cultural e patrimonial. No caso galego, a pesar da carencia de estrategias institucionais serias para a exploración turística e cultural desta cuestión, está claro que a sociedade e o mercado non fican agardando a que os políticos tomen medidas, senón que deciden por sí mesmas o que queren facer ao respeito.
Pero penso que sí, cos vestixios que, polo menos son os poblados, si houbo. Temos moitísimos castros en Galicia que si o acreditan. Non sei se serían celtas ou serían, non sei, pero poboados celtas, eu penso que sí que houve. Os castros así demostran, vamos, para min. Sí, eu casi o mismo tamén. A arquitectura que nos deixaron, símbolos tamén, por exemplo. Os triviais, bueno, as cousiñas estas, esos trisqueles que non me salían. Símbolos, claro, símbolos moi representativos, que din que son dos celtas. Eu creo que sí. Vale. Sim, sim. Qual é Penso que os celtas passaram pelo norte de Portugal também, e isso vê-se muito bem em Trás-os-Montes. Sim. As influências da música, as tradições das máscaras, das vestimentas, os materiais usados, ferro, ainda alguns utensílios culinários que se usam ainda, como as cataplanas, as paelheiras. Penso que virá também dessa altura. Vejo alguma influência na cultura portuguesa e espanhola. Of course there is, yeah, sure. It's the heart of Celtic culture. No caso parece que claro que aquí houbo celtas, como outras partes de Europa. Eso penso. Ahora, o exceso de celtismo, atribuirle todo aos celtas parece un pouco excesivo. Yo creo que hubo celtas, pero bueno, porque vinieron de Irlanda, unas de las familias que, con las guerras de allí, unas de las familias de allí derivaron aquí. Yo creo que sí, hay mucha influencia celta aquí. Hay muchas fiestas celtas aquí, se le da bastante importancia, se intenta rememorar un poco esa etapa, por así decirlo. Yo creo que sí que hay influencia celta. A prehistoria un pouquiño máis avanzada, que non sei ben. Na prehistoria, máis ou menos. Sí, un pouquiño. Antes dos romanos. O perfil é de xente loitadora, que en guerrillas, pero eu creo que non, que era xente... Agricultores tamén. Do pueblo. Porque, por exemplo, no Castro de Viladonga, bueno, que eu visitei, así había unha zona que era a horta, e tiña como así apartada un pouco do poboado, o poboado estaba máis á esquerda e a horta así un pouco máis para aquí, sí. Creo que trigo é eso, cereales creo que tamén. Se eu penso que eles eram guerreiros, eu não tenho muito bem essa noção. Eu penso que eles teriam essa arte de se defenderem simplesmente, não de invadirem, mas nos sítios onde estavam queriam ficar. Tampouco serían moi pacifistas, digo eu. Terían que pelear co medio, cos rivales, con toda a xente que quería ocupar os territorios que eles querían ocupar. E de feito tiñan armas e quedan restos las hachas. Por lo que yo sé, la mujer era una figura muy poderosa también dentro de la cultura celta. Estaba a la misma posición, incluso a veces más que el hombre. Se solía utilizar mucho en temas políticos, o eran muchas veces las que dirigían. También las mujeres eran guerreras, al igual que los hombres. Sí, polo que dixemos antes, os símbolos, a nosa cultura tamén cos celtas, é o típico. Típico, non sei. No, pero sí. Sí, eu creo que sí. Vale, Si, está temos o Celta de Vigo. Claro. Pero Unha base histórica debe de haber para chamarse así. Vale. Define. Achas que sí? Penso que sim. A identidade portuguesa no geral. Sí, ou non? No sul não encontro muita, não identifico muito. Há muita influência árabe e romana. No sul? Sim, mas na parte principalmente norte eu encontro bastantes influências. Yes, it's a very, I suppose, an ancient identity. It's nobody, with the exception of Breton, no one really speaks Celtic anymore. But it's the bagpipes and certain spirituality and ethnicity and. As you shared, a shared history as well? Well, language is the problem because in Nova Scotia they speak English, in Galicia they speak Galician, in Ireland and Scotland they speak English, in Breton they speak French, but
Yeah, it's not a linguistic. It's not bound by linguistics. It's bound by culture and by a common history. Chaman lenda etiolóxica, non? Cando queres decir, eu teño un antepasado, entón quen era o candidato? Os celtas. O mellor candidato son os celtas, aparte de que os celtas tiñan presencia aquí, non é un invento, non? Sí, yo creo que está muy vinculado y creo que realmente toda la gente, tanto de Galicia, Asturias, estas zonas, tienen muy arraigado el sentimiento celta, ¿no? De Europa podría haber celtas. Eu creo que viñeron da zona do norte, sí, ou en Francia eu creo que estuveron como se chama o sitio este? Pola Bretaña, sí, creo que sí que estuveron asentados. E tamén pensas Sí, eu penso que sí. Mais áreas da Europa, sim. Eu penso que terão passado também por Itália, França. Italia no norte. Também, muito. Sim, eles são tudo celta. Yeah, there's Ireland, Scotland, Breton, and in Canada, Nova Scotia. Yeah, Nova Scotia, they used to, not anymore, they used to wear kilts, play the bagpipes. It's very much a Celtic region. Nos tempos dos celtas non había gaita, pero mira, por razóns de intercambio, do que queiras, o mellor hai 3-4 séculos, o seu que son as gaitas máis coñecidas a nivel universal, no? A Highland Bagpipe, a William Pipe e a gaita galega, pois eran un mesmo instrumento. Vamos a ver, exclusivo de Galicia para nada, ademais, está moitísimo máis explotado nese enfoque, pois fora de Galicia, no que serán chamar países celtas, no? Moitísimo máis do que aquí é sempre con enfoques para diferentes públicos. Hai público máis formado, que procura pois maior rigor, pois en todo o que colle, o sea, dende un souvenir ou artesanato até o que pode ser pois bibliografía, non? E outra xente pois que vai ao mellor pois a cousas máis new age, máis a un outro nivel, non? Aportación posterior, o sea, que refiro ao que é o intercambio que tivemos cos países celtas e sobre todo pois con outros países da nosa contorna, non? Da contorna xeográfica que é principalmente o Atlántico. No, celtas había por todas partes. Non era unha cousa solo... Eso non era autóctono. Ademais, é de supoñer que viñeran de outras partes porque este é un curruncho. Polo mar tamén había. De feito, había relacións, eso sábese ben, cos celtas de Britania por mar. E o faro de Hércules, a torre de Hércules, seguramente foi in speculam Britannia. Yo, por ejemplo, trabajo en una tienda que es de recuerdos. Entonces, sí, mucha gente viene y compra mucho de símbolos celtas, se le da mucha importancia luego a las runas, al significado que las mismas tienen. Te preguntan los trisqueles, todos los diversos símbolos que hay, te preguntan el significado, se interesan por ello. La mayoría de turistas les gusta saber. En general tienden a ser de otros países, hay mucho italiano, vienen muchos portugueses también, luego también por otro lado tienes alemanes que vienen normalmente de hacer el camino, ingleses. La verdad que hay mucha diversidad de nacionalidades. Veo más que la gente joven está más interesada en lo celta que no la gente mayor. Esto va un poco al revés de lo que estaría acostumbrada a ver. Normalmente la gente mayor tiende a buscar más cosas religiosas, más en el sentido de la historia de Santiago en sí, e la gente joven tira máis hacia pues, todo lo celta. Pero o turista que chega a Compostela, polo menos no tema do camiño, polo xeral non se lle explica previamente nada do que hai en canto ao que Galiza. Chega aquí e sempre chega con moitas preguntas. Delatan que non ten unha información previa. Entón, esta xente cando chega aquí, o mellor, pois, vai collendo algo de información só ao tema celta, só ao tema música, van se quedando con cousas e o mellor, pois, ao chegar procuran un CD ou algunha cousa de música que escoitaron de camiño, por exemplo, típico americano, son millóns de americanos que son descendentes hoxe por hoxe, pois, ven algún avó, bisavó, irlandés, escocés e tal, ou galés, ou vai saber de onde, non? E claro, só esa idea de parentesco faille que calquera cousa relacionada coa cultura galega lle sexa moi atractiva. Cal é a cousa? Pois dentro desa cultura atlántica, ou celto-atlántica, pois hai uns mínimos comuns denominadores, non?
nas que hai cousas que se apresentan con unha certa frecuencia entre todos nós e o mellor era aí onde tiñamos que facer máis fincapé.